Pois aquí no ILGA estou traballando coa miña tese de doutoramento, que empecé vai 1 ano e medio, e estuve estudando o cambio lingüístico na entoación do galego, do asturiano e tamén do castelán de Cantabria. Estou estudando o cambio que se dá con contacto coa norma, co contacto co castelán estándar, non? E como inflúe este estándar na percepción que teñen os falantes, non? Que moitas veces mudan a súa forma de falar para poder achegarse a unha cousa que consideran de máis prestixio, non? Con todo o que hai encuberto niso, non? De que consideran que o que teñen na casa non é válido ou non é suficiente e que, polo tanto, teñen que falar diferente pois por prestixio social, por un ascenso social, por motivos económicos, non? Que creen que lles vai levar iso. Entón, é o que estou estudando, non? A forma que ten a xente de falar e como son capaces de cambiálo, non? E de rexeitar as formas que había antes para achegarse a estas formas estándar. Como comezas a traballar niso? Como xorde? Pois eu fixen as miñas prácticas da carreira na Universidade de Barcelona, no Laboratorio de Fonética, e aí estive traballando con Wendy Elvira García, que a verdade é que me marcou moitísimo, empezou, non? Descubriu o meu mundo da entonación, e tamén Paulo Roseano, que é o meu tutor de tese, e a partir de aí a min encantaba o meu cambio lingüístico, dicir, era unha cousa, non? Ver como a lingua cambia e como está cambiando agora mesmo e como cambia dentro do mesmo falante, dentro de xente moi parecida, a min é unha cousa que me encanta, e poder estudar isto coa entoación, que normalmente é unha cousa que é moi pouco consciente, dicir, a xente fala cunha entoación, pero moi poucas veces é consciente de como está falando, non? E ademais, en caso das linguas minorizadas, dice que a entoación é o último que queda, non? Por exemplo, cos estudos que teño en León, a entoación do astur-leonés é o último que queda nas zonas onde xa só se fala castelán en León. Entón, pareceme moi interesante poder ver esta cousa, non? Estudar este cambio lingüístico nunha característica da fala que é tan inconsciente como a entoación. E por agora, como vai o teu traballo? Bueno, vou indo. Pouco a pouco estou xa empezando a tratar os datos, empecé cos de Cantabria, que son os máis sinxelos porque é unha rexión monolingüe, e mentres pues, estou acabando de buscar informantes por aquí, por Galicia e por Asturias, porque é bastante complicado atopar, non? Pola situación da lingua é bastante complicado atopar segundo que perfis, non? Perfis pois, de xente nova, das zonas urbanas, non? Atopar xente nova de Vigo que fale galego na casa, nada en Vigo, pois non é moi sinxelo. E, sendo de Barcelona, cal é a túa relación co galego? Como entras en contacto co galego? Bueno, meus avós son galegos, os pais de meu pai son galegos, pero foron o Bierzón de moi novos. Entón, digamos que por aí había unha relación, meus avós non transmitiron o galego aos seus fillos, non? O meu pai e o meu tío, pero, bueno, digamos que estaba na casa. Entón, eu, cando empecé a estudar lingüística, digamos que pensaba, non? Sentía que tiña un compromiso co galego, non? Que saiu da liña familiar, pero, bueno, foi o meu paso para volver metelo, de onde non tiña que sair. Que é o que che leva ata aquí? Bueno, viñen por estar con Elisa Fernández Rey, que é unha das persoas que estudou máis a entoación do galego, entón é un referente no campo no que estou estudando. Por poder traballar con ela e por poder dende aquí non facer todo este traballo aproveitando todo o que é, dicir, toda a experteza que hai sobre o galego aquí no ILGA para poder achegarme aos falantes, aos informantes e a todo o que é a lingüística galega. E como comezas a falar galego? Eu fixen un curso da Xunta, que era online para preparar o CELGA, que de feito fixen en pandemia, así que foi fantástico que fose online, porque puiden facelo tranquilamente dende casa mentre estaba pechado. Aí foi cando comecei, preparei o CELGA, despois fixeno, lendo, escoitando música, o típico, non? Gustache a ILGA? Atopas os recursos que necesitas e demais? O ILGA encántame. Estar no ILGA é como estar na casa, é un grupo de apoio fantástico, hai xente que lle podo preguntar calquera cousa, expertos de todas as áreas, e ademais hai un clima, non? É un ambiente de traballo que é moi sano e que fai que cada mañá veña moi contento de traballar. Volverás, tes a idea de volver? Home, pois se xorde a oportunidade de volver, eu non descartaría para nada.